As actividades promovidas pola Axencia Infantil de Lectura co obxectivo de fomentar o hábito lector entre os máis pequenos comezaron xa a primeiros de mes coa publicación do manifesto do Día do Libro Infantil. Son actividades de promoción da lectura. Estamos facendo un cambio total de xestión na Axencia de Lectura, na biblioteca, primeiro porque se cambia o sistema de catalogación que pasamos ao COA e seguimos facendo estas actividades para dinamizar e poñer en valor todo o que tema da lectura. Decir que tuvemos en conta tamén o que nos pedían os veciños, adaptamos as idades tamén ás necesidades de que temos, a población vai cambiando e nos vamos adaptándonos un poquinho a eso. E decir que tamén, como socios de Galix e do EPLI, que son as axencias galega e española e europea de promoción do libro infantil, pois tamén facemos difusión do manifesto, en este caso tocoulle a Holanda, será a axencia que promove isto, con unha escritora que se chama Rian Visser e unha ilustradora que se chama Jannek Ippenburg. Entonces, tamén fixemos a difusión como socio deles. Terá continuidade este sábado cun contacontos sensorial e durante o mes de maio con propostas para diferentes idades. E agora o próximo 12 de abril imos a ter o contacontos sensorial que vai dirixido a bebés de 0 a 3 anos e vai a ser aquí na Casa da Cultura ás 12 da mañá. Logo xa no mes de maio, o día 10, vamos a ter o obradoiro científico e isto vai dirixido a nenos de 6 anos en diante. Será tamén á mesma hora, ás 12 da mañán, aquí na Casa da Cultura, e logo o día 16 de maio vamos a ter debuxando caras, no que tamén vai dirixido a nenos de 6 anos en adiante, e aquí podrán facer magníficas caricaturas e debuxos de caras, que de seguro vai ser moi divertido e interesante. A marxe desta programación, o Concello ten previstas outras actividades para o mes de abril, como a xuntanza dos maiores ou o acto de despedida aos voluntarias europeas que realizaron a súa estadía en Lousame. Lembrarvos que fora desta programación temos o acto de despedida das voluntarias europeas o día 26 e o 27 a xuntanza de maiores.